Sabedes canto nos costou a nosa corrupción? No último ano, 87.000 millóns de euros. A Feijóo preocupan os votos. A nós, a xente que estamos aquí sentadas e sentados, e seguramente a vos tamén, o que nos preocupa deste dato é que eses 87.000 millóns de euros non foron parar nin para a sanidade, nin para a educación, nin para servicios sociais, nin para políticas activas de emprego. Pero para Feijóo a única preocupación foron os 3 millóns de votos. Eso que lle preocupa a Feijóo da corrupción, o seu propio interese personal, o seu propio interese de partido, o seu propio interese egoísta en seguir adiante a súa propia carreira personal, agora na política e a partir do día 25 como te conselleiro delegado nunha empresa multinacional. Ese é o único interese de Feijóo. Datos extraídos, por certo, do Observatorio contra a Corrupción, basados en datos oficiais, emitidos por institucións de carácter europeo e de carácter oficial. Existen neste momento 7.140 persoas imputadas por corrupción en todo o Estado. Pero isto parece ser que non é o que lle preocupa ao Partido Popular nin a un dos grandes dirixentes do Estado, que é Núñez Feijóo. A eso lle preocupa que con eso perdeu 3 millóns de votos. Datos de corrupción en Galicia en 2014 están avalados e auditados por organismos internacionais de ámbito europeo. 184 delitos por corrupción e con un custo demostrado para o noso país de 2.200 millóns de euros para Galicia, con un sobrecosto dado tamén por datos oficiais do propio Estado español dun 25% na adxudicación de contratos. Os servicios públicos privatizados polo Partido Popular en Galicia por Núñez Feijóo nos costan a todas as galegas e a todos os galegos un 25% máis caro. Esas son as contas da privatización. Pero a Feijóo todo isto non lle preocupa. Non lle preocupa que pasou con ese diñeiro. Non lle preocupa quen se quedou con ese diñeiro. Tal vez porque sabe onde está ese diñeiro, que non foi para a sanidade, nin para a educación, nin para servicios sociais, nin para emprego. Porque a corrupción está dentro do Partido Popular, porque a corrupción está dentro dos que agora están gobernando, porque vamos vendo cada día, cada caso de corrupción é un novo caso de Partido Popular acusado, condenado por corrupción, por quedarse para eles mesmos co diñeiro que é de todos. Eso é o Partido Popular. A Feijóo, sin embargo, na entrevista do País, só lle preocupaba perder os votos. Pois non. Nós non nos preocupamos por eso. Nos preocupamos polo roubo, preocupámonos polo espolio, preocupámonos porque con ese diñeiro se perden dereitos sociais, se perden dereitos sanitarios, se perden dereitos educativos e perdense políticas públicas de emprego. Isto que hai? Perdona de que empece así, pero que a situación é grave. Temos un candidato a presidencia da Xunta polo Partido Popular que do único que lle importa da corrupción é que se perdan votos e non dereitos, e non lle preocupa que se perda o diñeiro. E hai que dicilo alto e claro, isto é unha inmoralidade, e isto é inaceptable en términos políticos. O que nos xogamos o domingo é dous modelos de política. A política baseada na honestidade, na decencia, na dignidade que representa en Marea, e a política baseada na corrupción, no roubo, no espolio, na precarización e no sufrimento do Partido Popular. Hai que escoller